Aquí comeza Historia e Historias, o voso espazo no Galiportus, onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade. Hai 80 anos, en 1942, a Irmandade Galega de Buenos Aires instauraba o 17 de agosto como Día da Galiza Mártir. Nese mesmo día, máis de 1936, ás 5:15 da madrugada, Alexandre Bóveda dirixíase así ao seu irmán: "Quixen facer ben, traballei por Pontevedra, por Galiza e pola República, e o trabucado xuicio dos homes, que eu perdoo e todos debedes perdoar, condéname." Poucas horas despois sería asasinado polos franquistas, que 4 días antes escenificaron a súa disposición a fusilalo, no que presentaron como un xuicio por traizón. A data do asasinato do político e economista galeguista é conmemorada cada ano, serve non só para lembrar a figura do político galeguista, senón a de todas as persoas que sufriron a represión franquista na Galiza. A pesar dos intentos por institucionalizar e oficializar este 17 de agosto como Día da Galiza Mártir, o PP desmarcouse no Parlamento pasado novembro dun pacto que incluíu a homenaxe a Bóveda, pero non esta outra petición. Todo a pesar de que nos últimos anos a data foi asumida por institucións diversas, mesmo algunhas gobernadas polos propios populares, caso do Concello coruñés de Cerdedo Cotobade ou da Deputación de Ourense. Neste ano, e por primeira vez, a propia Xunta acudiu á homenaxe do ilustre galeguista. Porque a falta dun acto oficial do goberno galego, a xornada continúa a ter o seu epicentro institucional na homenaxe organizada pola Fundación Alexandre Bóveda, FAB, e polo Concello de Poio na Caeira, perante o monumento que lembra onde foi asasinado o político galeguista, así como logo no cemiterio Santo Amaro, onde repousan os seus restos. Ese foi o epicentro tamén neste 2022 dun Día da Galiza Mártir que, no entanto, vai espallando os seus actos e outras localidades, como destaca a FAB, que amosa a súa satisfacción pola cada vez maior extensión e institucionalización dunha xornada que xa conta en numerosos casos coa participación de todas as forzas políticas. Pola mañá, no acto, na Caeira, a Fundación recuperou este ano a entrega do Premio Galiza Mártir, que recaeu nos historiadores Carlos Babío e Manuel Pérez, autores do libro Meirás, un pazo, un caudillo, un espolio, e figuras clave na recuperación para o público do Pazo Sadense. O galardón foi entregado por alcalde de Poio, Luciano Sobral, e máis por Amalia Bóveda, a filla do histórico galeguista. Foi Amalia, precisamente, que nun emotivo discurso quixo destacar os valores de seu pai e de tantas e tantas mártires que loitaron por construir unha sociedade baseada nos dereitos de todos e todas. Antes, representantes da Fundación gabaron a valentía e peso intelectual de Bóveda, condicións que fixeron posible o galeguismo e o Estatuto de Autonomía. É tempo de reivindicar, non de celebrar, engadiu Marga Caldas, edil do Benegá e concelleira de Memoria Histórica en Poio. O acto, no que tamén participou o alcalde de Pontevedra, Fernández Lores, ou representantes da Fundación Castelao, acudiu a portavoz nacional do Benegá, Ana Pontón, que dixo manter vivo hoxe máis que nunca o legado de Alexandre Bóveda e as súas ideas avanzadas para defender un novo modelo que lle permita a Galiza ter as chaves dos nosos cartos. A líder nacionalista cree que hoxe é máis necesario que nunca manter viva esa memoria e ese legado. E finalmente, do lado da Deputación e Concello de Lugo, renderon tamén homenaxe a todas as persoas represaliadas polo franquismo. O no vello cárcere Maite Ferreiro destacou o compromiso do goberno lucense para continuar a manter viva a memoria de todas as persoas que foron asesinadas por defender os seus ideais. Leo o manifesto elaborado pola Fundación Alexandre Bóveda para a xornada.
Isto que escribía Praza Pública, praza.gal, o 17 de agosto de 2022, baixo título: O Día da Galiza Mártir cumpre 80 anos sen oficializar, mais cada vez máis institucionalizado. Ola, ola, boas, eu son Germán Esteve do Germano a Portuguesa e xa sabedes, aquí estades nun novo episodio express dese Galiportus que lle chamamos gustosamente o Historia e Historias, e aquí estades na Radio Ari 107.2 con Carlos nos mandos técnicos facendo Galiportus, facendo este Historia e Historias, e tamén con Abraham Dorraca, o noso historiador ben querido. Boas, Abraham. Hola, moi boas. Hoxe, falando apenas uns días despois dese 25 de xullo, dese día oficial de Galicia, pois un día alternativo, aí aínda un pouco a medio celebrar ese día da Galiza Mártir que nos gusta hoxe relembrar eses 80 anos, neste caso xa 83, no 2025, sí, desa proposta de día, como dicimos, de Galiza Mártir en relación ao galeguista asesinado aí na guerra, como foi Alexandre Bóveda. Sí, efectivamente, non? Ese día do que temos referencia xa desde o ano 42, non? Aí celebrado incluso pues, no exilio, non? E ao final un día tristemente ignorado tamén por boa parte da sociedade galega, que non é consciente aínda hoxe, penso, do enorme sacrificio que fixo toda esa xeración de persoas, non só do Partido Galeguista, tamén do PCG, do PCE, da Orga, de todo ese monte de demócratas que pretendían pues, simplemente un avanzar, non? A modernización do país, e que se personaliza, non? Esa figura de Bóveda por como foi todo ese proceso, por como foi inclusive pues, as súas palabras a minutos de morrer, non? Como lle escribía pois a Amalia Mai, non Amalia filla, non? A que era a súa esposa, que estaba embarazada precisamente de Amalia filla, non? E como lle dicía, pois iso, faltan uns minutos, teño valor por vos, pola terra, por todos, vou tranquilo, non? Esa enteireza, pero é a enteireza de Alexandre Bóveda, e a enteireza de Ángel Casal, non? Que estando en Madrid, pois decide voltar o fracasar o golpe de Estado, comezar a guerra para organizar pois todo o que sería a defensa da República en Compostela, el como alcalde, non? De Camilo Díaz Baliño, non? O pai de Isaac Díaz Pardo, a quen lle cortan as mans coas que pintaba, non? Antes de liquidalo, a Arturo Noguerol Buxán, inclusive despois, non? Os anos 50, esa morte de Ramón Vilar Ponte despois dunha brutal paliza no ano 52, creo que era, non? Por parte de elementos falanxistas. Entón sí que eu creo que é insólito, non? O feito de ter, pois eso, unha institución como é o goberno galego, pois que non oficialice un día así, ou algo tan sinxelo como incluso iba recoñecer ese goberno galego no exilio, non? Con Castelao, co señor Afranio, do cal non vou lembrar agora o seu nome real. Sí, mentras buscas aí un pouquiño no Afranio. É inusitado, non? Que Antón Alonso Ríos. Alonso Ríos, que se vemos, pois iso, a Generalitat, se vemos o que é a páxina correspondente a non sei cal é o nome do cargo en xenérico, entón vou a páxina da persoa que ostenta o cargo de Lehendakari en Euskadi, vese eses predecesores tamén no exilio, mas é algo que acontece tamén con certos estados durante a Segunda Guerra Mundial, e eses poderes que estaban no exilio en Francia e demais son recoñecidos na actualidade, non? É algo inusitado que o actual goberno non
non faga ou non dea pasos nese sentido, non? Houve un movimento agora sobre a figura de Castelao. Un pouquiño, sí, pero vaciando completamente de contido, non? Esa filosofía e segundo ías lendo tamén é ese tema, non? De vamos ir ao acto de Alexandre Bóveda porque é de todos e home, sí, hoxe sí, mas non sempre foi de todos e temos que pensar tamén en como pois certas formazóns pois continúan a repartir responsabilidades polo golpe de Estado e pola guerra, non? Cuando a responsabilidade pois foi simplemente dun bando, non o reparto de responsabilidades cando estamos a falar do terror e demais pois é unha equidistancia tremendamente cruel. Estamos falando un pouco deste día da Galiza Mártir en relación á Bóveda. Estamos, para que nos esteades a escoitar e non saibades moi ben destas reivindicacións, sí que igual oístes falar do 25 de xullo como o día oficial, ese sí, en relación co apóstolo Santiago, como non, e en relación tamén co propio Estado, que moitas veces pois tamén queda un pouco diluído o Día de Galiza dentro do Día de España. Tamén. Porque tamén é un día festivo en todo o Estado. Como é festivo de Santiago e cierra España, correcto. Non se abren os bares. Correcto. Digamos que as orixes da celebración deste 25 de xullo en contraposición con esa alternativa ou con, bueno, digamos con ese, non ten por que ser alternativa, senón ese día a máis que se puidera celebrar o 17 de agosto coa memoria dos mártires, a memoria histórica por Bóveda, Alonso Ríos e todos os que estamos falando. Pois as orixes do 25 de xullo remontanse a 1919, ano en que se reúnen en Santiago a Asamblea das Irmandades da Fala, e aí sí que parece que comeza o 25 de xullo a xermolar como o Día Nacional de Galiza. Ainda así houve que esperar a mediados dos anos 20 para que se celebrase en toda Galiza, en todos os centros da emigración galega, que difundían, iso sí, a ideoloxía galeguista e a tradición galega mediante panfletos e música. Despois, durante a ditadura, pois a convocatoria continúa aí, recupérase desde un punto de vista a figura pois máis folclórica de todo o que relacionaba o Día de Galicia, con Rosalía de Castro, cos actos en San Domingos de Bonaval, e, como dicimos, ese marcado de carácter relixioso do patrón de España, aínda que despois, ca chegada das comunidades autónomas, pois nos anos 80 sí que, bueno, pois se retoma a cuestión, por un lado denominando Día da Patria Galega, por outro lado dicindo Día Nacional de Galiza. Isto parece que non lle gusta a certos sectores. Sí. De feito, en 1981 o Goberno Civil da Coruña proíbe manifestacións nacionalistas até 1983, cando centos de manifestantes deciden congregarse na Praza de Galicia en Santiago de Compostela. Aí está un pouquiño a historia recente tamén do Día de Galicia, suspendido en 2013 polo aquel terrible accidente ferroviario de Angrois, sí, cerca, próximo a Santiago de Compostela. E aí está a nosa explicación tamén deste día, como decimos, Día de Galiza e o Día de Galiza Mártir. 17 de agosto. 17 de agosto, aí en 3 semaniñas que podrían estar os dous perfectamente dentro do calendario. Sí. Non, habría que pagar o festivo despois, como decía outro. Algo así, efectivamente. Moi ben, pois historia e historias, falando de festividades que veñen por algo, que nos chegan aos nosos días, porque hai detrás unha historia moi potente atrás deles e que nos gusta aquí tamén recordar e homenaxear no Historia e Historias. Galiportus. Historia e Historias, o voso espazo no Galiportus, onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade.